Só so podemos manter o goberno de coalición progresista e imos facelo si sumamos. Só so somos quen de cambiar e manter as políticas progresistas si sí, sumamos. A peza que pode facer que mude todo é sumar. E sumar vai de todas vos. Non sobra ninguén. Necesitamos a moitísima xente dentro. Necesitamos gañar e imos facelo. Necesitamos non gañar a dereita. Gañar a dereita é máis ou menos fácil. O que temos que facer é gañar o país. E cando gañamos o país, sabémolo moi ben, é que estamos dicindo que cambiamos a vida da xente. Queremos cambiar a vida da xente do mar, a xente estudiante, as mulleres, a xente ecoloxistas, pensionistas. Isto é o que queremos cambiar no noso país. De isto vai sumar e soamente se si sumamos somos quen de impedir que eles gañen as eleccións. Non é verdade, non van a gañar as eleccións, pero para eso precisamos que vos, que sodes os protagonistas, vos poñades en marcha. Sumar non son eu, Sumar non é feijó, non vai de dous galegos, como nos din en Madrid. A política española non vai de dous galegos, vai de dous modelos de xestión pública. A xestión da precariedade, da corrupción, da privatización da sanidade pública ou o modelo da decencia, da reforma laboral, de subir salarios, de decir que queremos un país estable e con futuro. De isto vai a política española. Así que pido vos que sí, que sumedes, que da igual o que pensedes, que aquí cabe todo o mundo, que temos que ser diferentes, porque na diferencia facémonos máis grandes.